A hora da verdade, cando menos para 13.200 alumnos galegos de segundo de bacharelato chegou hoxe ás 10 da mañá. Nese momento recibían o primeiro dos exames da coñecida como ABAU, Avaliación de Bacharelato pro Acceso á Universidade, a antiga selectividade. Non estudiei moito, pero ben, o que pensei que iba a entrar entrou, así que ben, creo. Daba moito máis medo do que foi ao final. As preguntas eran esperadas e a dificultade a mí me pareceu moi adecuada. Agora comeré aquí, descanso un pouco e logo repaso un pouco máis inglés e a ver que tal. A ver, esperaba máis difícil, a verdade, o sea, son máis os nervios que calquera outra cousa. Historia de España foi a materia coa que romperon o xeo. Tiveron que escoller entre a Revolución Gloriosa, franquismo ou Revolución Agraria Liberal, buscando sempre o mellor tema para alocer os seus coñecementos adquiridos durante o curso. Que o típico que nos din os profesores na clase de pode entrar, realmente é que pode entrar calquera cousa, non sei como explicarlo, entre unos temas fáciles. Acabo de hacer el examen de lengua castellana y pues entraron las preguntas que ya sabíamos que iban a entrar porque nos dieron el modelo. As probas seguirán ata o xoves. Os resultados suporán o 40% da nota media dos rapaces e rapazas, que determinará que poderán escoller para seguir os seus estudos nos vindeiros anos. Nervioso non estou porque non me fai falta nota, fago para ver se aprobo, pero sí. Que estudiar enfermería, pero bueno, se non estudiarei un ciclo de superior de prótesis dental e xa está. A ver, eu quero ir por matemáticas, entonces. Unha ingeniería aeronáutica. Me gustaría estudiar ingeniería informática y para eso pues necesito buena nota, así que... Estoy esperando la nota de selectividad y cuando me den la nota ya decido que estudio. As rigorosas medidas para evitar que se copie súmanse as establecidas para previr calquera posible contaxio COVID. Así as cousas, a primeira xornada transcorreu sen sobresaltos, con moitos nervios, pero con normalidade.